Aí dentro deses panéis, pois está o futuro de Santa Clara. Nestes 5 sobres están os anteproxectos candidatos a deseñar a nova vida do convento de Santa Clara como parte do Museo de Pontevedra. As propostas dos estudos de arquitectos finalistas do concurso xa están na Deputación. O xurado pois non pode saber quen é cada quen, senón que é a través dos lemas. Os lemas son Revelación, que é un dos 5, Abrente, que é outro dos 5, Piedra e Madera, Verbas da Pedra e os Inicios, non? O luns constituirase o xurado que se encargará de escoller o anteproxecto gañador e abriránse os sobres. As deliberacións celebraránse os días 5, 6 e 7 de xuño. Todos os que tiñan a posibilidade de presentar proxecto presentaron. Eu creo que hai unha enorme expectativa sobre o cambio trascendental que vai a levar Santa Clara. Unha vez seleccionado o gañador, o equipo iniciará a redacción do proxecto definitivo. Segundo os cálculos do Goberno provincial, debería estar rematado a finais de ano.